mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Pois eu dixoche que foi tío Adulio. Tío Adulio pediu que lle puxeran pipas na caixeta ao morrer. O dos quesos curados foi tío Zacarías da Mocha. Pois as malas lenguas dixeron que lle puxeran cabrales antes de enterralo. Iso foron as malas lenguas. Cheiraba. Porque levaba 7 días morto e se tiña algún verme. Pero non lle puxeron nada. Nin a tío Adulio as pipas, nin ao Pilar as botellas de viño. Cobi, pérdense as tradicións todas. E logo é tradición meterlle pipas nos bolsillos aos mortos. Iso pidiu o tío Adulio, porque en vida quedou sin dentes aos 20 anos e morriu aos 80, sin volver a probar as pipas. Eso, Cobi, xo sei eu a sabe todo o mundo. Tío Adulio pensaba como morrer que vai ir para o cielo, e que ao estar no cielo, pois que lle van volver os dentes. Pois morreu sin probalas por pobre. A modo, e logo un paquete de pipas costa tanto. Non é iso, home, non seas tamañoco. Se tuvera cartos e fora notario e deixara anotado que nadie heredaba sin cumplir a última voluntad, xa verías ti se lle poñían as pipas ou non. Vos cumplir nunca se cumplen. Tío Bombardino pidiu que lle tocara a banda o Gato Montés. Pero daquela unha banda costaba os seus cartos, Cobi. Pero hoxe en día, pos un disco e asunto arreglado. Cobi, estou pensando que calquera por un módico precio podería garantizar a última voluntad. Pero o notario costa cartos. O que queira notario que o pague. Eu falo de nós, da nosa palabra, porque somos nós, Cobi, os que vamos montar unha empresa. E xa se me está ocurrindo o nombre. A empresa vai se chamar A Pedir de Boca. E nunca mellor dito, Casi todos piden de comer por se despertan dentro do nicho. Pois eso. E a música, maiormente faise tamén ca boca. Pero ti deso non entendes. Ou aprendetes a asubiar. Casi. Pero non me gustan as barbadas vinculeiras. E non necesito asubiar para nada. Cobi, vamos largar a perella a esperar co peixe malle. Que no idioma dos bancos e dos seguros non é outro que vamos a anunciarnos e captar clientela. Carallo, o que ten cu ten medo. Xa levamos 7 e acabamos de abrir. Cobi, 7 sí, pero cativos. Mira, outro vello sin dentes que quere pipas e cacahuetes. Outro que pide unha botella de Barrantes. Unha tortilla sin cebola envasada ao vacío. Unha navalla suiza. Outro, 1 litro de mel de orcolito. Ese lle levamos 2 só. Será por orcolitos. 5 litros de licor de toxo. Ese foi tío Salvadoriño, non? O mismo. É unha botella de gaseosa de Malpica. Ese é o máis caro de todo. Pero co que levamos recaudado, Cobi, casi non dá nin para comprar o que levamos anotado. Creo que imos ter suerte, Aí van Ricardito. Hola, bos días. Señores. Ricardito, xa che avise ahora que o notario págalo ti, No problem. Bueno, a ver, canto me pedides para que cando morra me comprades a última voluntad? Por ser ti, discreción 10 euros, non? Cobi, écheche quieto aí. Como que 10 euros? 100 euros. Ainda que o cero non valga nada, neste caso sí que vale. Ricardito, 100 euros, o malo valor do que pides. A ver, que vai ser? Que lle pide logo os churros? 20 dúcias de churros. E que vas? Bizcocho. Un bizcochón con 2 dúcias de ovos. E, por último, unha cinta dos vencedores de Santa Comba. Moi ben. 600 euros. Eso está feito. Tomaste nota? Sí. Tomaches nota? Tomei. Pero non oíste, xa que tomou nota. E veña, espabilando. E ría a xarda que hai xente esperando a cola e a empresa ten que laburar. Non se decía a tío, decía yo ao notario.
Desculpen a intromisión, cabaleiros, pero ou lle abonan ao meu cliente 1000 euros no acto ou verémonos na obliga de denuncialos por estafa. Calquera tonto sabe que os vencedores de Santa Comba non gravaron en cinta. Cinta vouche pasar eu e ti, pero polo pescozo. Non, te amenazas. Ricardito, se é sangre de mi sangre. Pois non vos vai quedar nin jota. Vou a chupar toda, panocos. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros, nós.